Señoras e señores, presten atención porque a orquestra que esta noite temos aquí non é unha orquestra máis. Van a escoitar vostedes unha peza moi ben interpretada a capela. Eles son de Caldas de Reis. Queren ser unha orquestra diferente, distinta. Queren aportar algo novo a ese magnífico e maravilloso mundo das orquestras. Escoítenos, por favor, nunha canción que todos coñecen, do mítico Andrés do Barro, Corpiño Xeitoso é a canción, pero escoítenos nas voces desta orquestra, como ben decían os regueifeiros, Limón, de Caldas de Rei. Orquestra Limón. Lai la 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 lai, la lai la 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 lai, lai la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai. Que muller máis xeitosa que eu encontrei, doces foron as verbas que eu lle escoitei, la ficaba na praia deitada na areia, que os meus ollos abertos eu olhei pra ela, eu lle dixen ben, e me dixo que déxame ver cho corpo dourado polo sol primeiro do mes de abril. Ergues tus mans hasta que cheguen ao ceo, collas estrelas foron feitas para ti. Teu corpo xeitoso indo sobre da areia, o teu movimento como as ondas do mar, teu doce balanzo como o vento te leva, teu corpo xeitoso quer botarse a voar. Lai la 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 lai, la lai la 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 lai, lai la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai. Que feitura levaban no seu camiñar, confundín o seu paso co meu palpitar, cando ela chamoume fun a súa beira, abondar o seu corpo pra ver a primavera, eu lle dixen ben, e me dixo que déxame ver cho corpo dourado polo sol primeiro no mes de abril. Ergues tus mans hasta que cheguen ao ceo, collas estrelas foron feitas para ti. Teu corpo xeitoso indo sobre da areia, o teu movimento como as ondas do mar, teu doce balanzo como o vento te leva, teu corpo xeitoso quer botarse a voar. Lai la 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 lai, lai lai la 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 lai, lai la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai, la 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 lai. Sen lugar a dúbidas, a voz humana é o mellor dos instrumentos e cando se combinan estes 6 instrumentos da Orquestra Limón tan perfectamente, pois dá un resultado tan lindo como acabamos de escoitar. Van sacar disco dentro de pouco, xa lles informaremos. E volven de novo ao programa un pouco máis tarde.